Iz, fillo de Breogán, esculcaba o horizonte desde o alto da torre de Brigantia. Era unha noite clarísima de lúa. Era como un espello toda a palma do mar. E daquela albiscou unha terra moi lonxe. Quizais era unha illa envolvida nas albas, mar por medio. E chamou polos seus con alborozo. Non vexo senón nubes, respondéralle Brez, fillo de Breogán. Id era experto en singraduras. Id era sabio e moi perseverante. Id impuso a súa teima de conquistar Irlanda. Partiron cara ao noroeste co corazón gozoso e con todas as xentes da súa tribo. Tanto vigor e esforzo non consta na Gabala, pero son descendentes de Breogán e basta. En Brentrag, en Moi Guiota, nas costas da Invernía, desembarcan con xúbilo e moi esperanzados, sen recelar un chisco do destino inclemente que os deuses lles deparan.